O célebre escritor, artista e político Alfonso Rodríguez Castelao chegará este ano a todas as comarcas de Lugo. A Deputación, a través da Área de Cultura, ten en marcha unha programación con motivo de que a Academia Galega de Belas Artes escolleu como autor a homenaxeado este ano 2016 a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, destacando as súas achegas teóricas e creativas para divulgar a dignificación de Galiza. Estas imaxes pertencen a unha mostra da Deputación no Museo Provincial no marco deste ano de Castelao. A figura de Castelao chegará tamén a Chantada e será mediante un espectáculo de Cándido Pazó baixo o título Que comerá o rei. Será unha sesión de historias e contos inspirados nos textos e debuxos de Castelao, un espectáculo que terá como única ferramenta a palabra e que se ofrecerá o domingo 8 de maio no auditorio municipal de Chantada a 7 da tarde.